Ganar este rally, poder proclamarme campeón de España aquí, ir a Avilés con tranquilidad es una gran satisfacción y trabajo de todo mi equipo de Park Racing, que han trabajado todo el año. Foi de regalo, porque se non abandonara o 309 non ganaríamos. Gañadores reais e gañadores morais. O Rally Rías Altas histórico segue a ser un talismán para Daniel Alonso. O piloto asturiano asinou na praza de María Pita un novo título de campeón de España. Pero tamén un galego, Javier Ramos Grille, foi o máis rápido desta proba malia contar cun vehículo que non figuraba na clasificación final. Así foi o Rally Rías Altas histórico. Para los amantes del ciclismo, el poder hacer el Camino de Santiago es cita obligada. Es un auténtico placer discurrir por estos caminos, el poder disfrutar de la belleza de Galicia en todo su entorno y con la pasión que tengo ahora mismo por la bicicleta, el poder hacer este camino inglés que pasa por Betanzos y que realmente para mí es una de las mayores alegrías que podía tener. Además, aquí en Galicia y en el camino me recuerdo de todo lo que pasé en los años 80 cuando corría en rallies luchando con pilotos de aquí de la tierra, y aquí conseguí dos Copas de España, gané los rallies más importantes y sin duda alguna para mí es una satisfacción poder estar aquí. Aprovechando este viaje en bici por el Camino de Santiago, no podía dejar de pasar por La Coruña, un sitio para mí con recuerdos inolvidables. La Coruña es una ciudad preciosa, espectacular. Es un sitio que siempre que puedo, como intento visitar y, como no, en bicicleta, poderla recorrer ahora es una maravilla. Y ahí es donde se cuajó gran parte de mi trayectoria deportiva como piloto, y en esta plaza de María Pita tan emblemática que hay en La Coruña es donde conseguía en los podium esa torre de Hércules que me regalaban por ganar el rally, que lo gané en varias ocasiones y que tengo en mi casa, y para mí es algo que no tiene parangón. El equipo asturiano adelante con el número 1, Dani Alonso Salva Belzunces. Los mejores en este rally. Sí. Sí, Jesús, ¿qué tal? Hola, Daniel, ¿qué tal? ¿Cómo estás? Oye, estoy aquí en la Plaza María Pita y aquí no veo a nadie, pero el Rally Rías Altas se celebra seguro en esta fecha. Yo pensaba que sí. Espera, que te lo miro, a ver. Pues no sé. Bueno, y entonces dime si hay por aquí una pulpería, por lo menos para comer un poco de pulpo. Come on and shake it out. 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 Daniel Alonso, o campeón de España en título no certame nacional de rallies históricos, se adiantaba no vídeo promocional as dúas cidades que ían ser puntos de interese nesta edición do Rally Rías Altas histórico, Betanzos e A Coruña, lugar este último, onde a festividade local e o bo tempo axudaron a presenza de numerosos afeccionados e cidadáns que se achegaron ata as verificacións técnicas na Marina, xusto carón dos grandes cruceiros. Revisión de vehículos pola que pasaron os máis de 90 equipos inscritos antes de recalar no parque pechado. Os rallies volvían así á Praza de María Pita, lugar emblemático como a poucos e que tamén alí congregou ao longo da tarde do venres a centos de curiosos e seareiros. Dende este punto, todos os equipos tomarían a saída protocolaria, primeiro prato dun rally que ían disputar un día despois. Así valoraban algúns dos principais pilotos o que se ían atopar nesta edición do Rally Rías Altas Histórico. Si somos objetivos, los tramos a mí me parecen muy bonitos, Pero son tramos muy difíciles, ¿no? Entonces, claro, yo qué sé, si yo tuviera mi R5 Copa, pues estaría pegando botes, ¿no? De felicidad. Depende del coche que lleves. Veño a disfrutar de todo, do copiloto, do coche e dos tramos. Despois, se sale ben, ganamos ben. Se a posición que sea, danos igual, a verdad. Os que salen sobre todo arriba, non, que levan o campeonato, que levan seguindo todo o campeonato, como Alonso e o chaval ese que corre co 309, está claro que Grille, Suso, Ferreiro vai a ser outro dos que van a estar aí. Oh, carallo, vamos dar unha volta. É un coche que sempre me encantou porque ten unha conducción moi peculiar, moi espectacular. Precisamente por eso sempre che queda aí o ter un Escort, digamos, pata negra. Entón, pois, bueno, xa é un proxecto que levaba aí moitísimos anos, esperando a que lle tocara. E, bueno, ahora mismo tocoulle e aí estamos empezando a disfrutar del. Desde un principio que decidimos facelo, decidimos que queríamos o mellor. Conseguimos unha mecánica VDG, cas mellores especificacións da época, que eran os inyección. De feito, é que estes motores non se comercializaron nunca, solo foron construídos para coches de competición incluso máis pensando en fórmulas, en barquetas, que non en coches. Incluso a bomba de inyección deste coche provén da Fórmula 1 dos anos 70. Este tipo de coches que, claro, corren moito pola relación peso-potencia, non hai electrónicas que che axuden a traccionar, non hai moitas cousas que... Entón, pois, tes que ir un pouco a eso, a ter a máxima potencia posible e o menos peso posible. Calquera cousa, por minúscula que fose, si se podía evitar poñer, evitouse. O que se puxo, púxose con material o máis lixeiriño posible e bueno, e así, aínda así, home, estamos creo que bastante ben, pero bueno, pesa 900 kilos. Me está costando un pouco máis sacarlle o rendimento a esta mecánica, porque claro, non tes un par, non tes par motor, todo é moi primitivo, moi a caixa en H, dura, diferencial, ríxido. Entón, bueno, a verdade é que hai que facer quilómetros pa poder <laughs> levalo ao límite creo que aínda nos faltan uns cuantos rallies. Pero non cabe duda que foi un proxecto que hasta ahora saliu ben, bonito. Ferreiro segue a ter mala sorte neste Rally Rías Altas. O equipo de Melide non daba completado o primeiro dos tramos ao sufrir unha saída en Vorcaro. A especial sería neutralizada e iso marcaría inicialmente os acontecementos na clasificación xeral do rally. Porque mentres Daniel Alonso trata de coller ritmo en tramos difíciles, o piloto vasco Ander Arana e que porfía co asturiano no liderado na categoría pre-90, facíao ao lume de carozo e marcando claras diferenzas. Izquierda 3, ver cartel blanco. Dende dentro, a néboa e as humidades amosaban o complicada que estaba a ser a cousa no inicio do rally. 6 media y 25 frenar. Hostia, cómo estaba eso, tío. Por eso tela, eh. Izquierda 2 rápida. Nin sequera as segundas pasaxes matutinas aos tramos de Irixoa e Aranga ían permitir ao do Ford Sierra Cosworth reducir a vantaxe co líder. Ao contrario, o do Peugeot 309 GTI, malia lixeiros problemas cos freos, remataba a matinal con case que un minuto de diferenza fronte ao campeón de España. Con todo, a sorpresa, ou non tanto, ía ser Javier Ramos Grille. Malia verse afectado pola neutralización do primeiro dos tramos, finalmente tomaban como referencia o tempo marcado na segunda pasaxe polo mesmo, tempo que situaba o galego como escrache inicial e segundo clasificado mediodía a 6 segundos de Arana. Pola súa banda, e logo de callar un bo tempo na última cronometrada da matinal do rally, Toño Villar subía do sexto ao cuarto posto. O do Ford Escort World Rally Car lideraba tamén a categoría Legend e superaba na clasificación a un piloto que xa no Campeonato Galego de Rallys amosou grandes maneiras, Jorge Cajiao. Juan Carlos Fernández, compañeiro de equipo de Ander Arana, era sexto, por diante do lucense César Díaz, habitual no certamen galego de rallies, Eugenio González, Javier López ou Antón Pérez Orozco, incluído tamén na categoría Legend con este Peugeot 206 Super 1600. Buscando xa os vehículos máis veteranos da categoría Pre-81, Antonio Sainz era líder, aínda que no 17º lugar da clasificación xeral combinada. O Porsche do madrileño estaba a sufrir nestes tramos e tamén a neutralización afectou a este piloto. Do resto, na altura xa eran varias as baixas, a do vasco Miguel Otegui ou a dos galegos Francisco López Rivas, Celso Freire ou Juan Ricardo Costolla por problemas de temperatura no seu vehículo. Con moito tempo perdido por problemas mecánicos, pilotos como Pablo Pazó ou Ángel Pérez, chamados a destacar na proba, rodaban practicamente na cola do pelotón. Yo soy el famoso Nino Botto, copiloto de Carlos Sainz, y yo soy un poco como Zanini, ¿no? Yo cuando agarro el micro ya no hay quien me lo suelte, hay que llamar a la Guardia Civil y vamos a ganar el rally y le vamos a meter currutaca a Beni también, pero mucha currutaca. Se han traído un tráiler desde Madrid para llevarse los sacos de segundos y ahora les cedo otra vez el derecho de réplica a mi colega Sito López Orozco. La unión Sainz-Botto como una moto marcó mucho al público, ¿no? Y la verdad es que después de muchos años que estuve yo fuera de las carreras, al volver me hice un perfil en Facebook y me encontré con una agradable sorpresa, que la gente se acordaba también por mí. 24 años estuve fuera de las carreras, además me aparté, acabé un poquito, no sé, saturado, ¿no?, de lo que era el mundo de las carreras. Me decidí a intentarlo de nuevo y la verdad es que no me ha ido nada mal, ¿no? Yo he corrido rallies de La Coruña a principios de los años 80, el propio el Rally Rías Bajas, que eran rallies de mucha entidad. Era más velocidad también, porque tú piensas un rally Costa Brava tenía a lo mejor 1.500 kilómetros de recorrido total y de los cuales 600 eran tramos de velocidad. La resistencia, la preparación física era muy importante, ¿no? Los coches eran coches muy difíciles de conducir, eran coches que exigían el 100%. Yo he vivido muy buenas experiencias aquí en los rallies y sin duda la afición gallega es muy potente y merecía un rally como el Rías Altas, que ha retomado aquel espíritu y aquella manera de trabajar como se trabajaba antaño. Y también digo, los tramos petados de gente, ¿no? Yo estoy aprendiendo continuamente, ¿no? Y de todos los sitios coges tus cositas. En la vida no se puede ser arrogante, hay que ser humilde, sencillo, ¿no? Y ahora pues eso, me he propuesto pues con una serie de pilotos, montar con ellos. Te subes aquí junto a un copiloto como Antonio Botto. Aportar lo que puedo yo de mí y que ellos me aporten lo que ellos me pueden aportar. Hasta que el cuerpo diga basta. O Rally Rías Altas tamén era puntuable para os campeonatos de España de regularidade, desta volta con tres categorías. Regularidade Sport para vehículos anteriores ao ano 81, anteriores ao ano 90 e regularidade Sport a 50 km por hora. Nas dúas primeiras, a familia asturiana dos Campos dominou a proba. José Ramón, o pai e pluricampión nacional, fixo o propio na dos vehículos máis modernos, con case que 600 puntos de diferencia fronte ao seguinte clasificado, o Peugeot de Santiago Sánchez e Pedro López. Terceiro foi o Alfa de Antonio García e Carlos Mouriño. Con este resultado, José Ramón Campos e Raúl Gutiérrez acadan novamente o título de campións de España da súa categoría. Me hubiera gustado, nosotros siempre que salimos, salimos a ganar, como digo yo, a hacerlo lo mejor posible. Hoy me salió un contrincante muy competitivo que fue mi hijo, que fue el que ganó en pre-81, y lo cual, bueno, pues tengo que estar contento, que me gane mi hijo también es un orgullo. En la categoría de pre-90. Entre os pre-81 e sendo de quen é fillo, Santiago Campos non desaproveitaba a oportunidade de dar a badalada nesta proba, que para el foi a súa primeira participación no Campeonato de España. Un bo xeito de dar o paso cara ao certame nacional. Campos lideraba así unha categoría na que o resto do podio foi para o Porsche de Javier Fernández e Xavier Gui e o Volkswagen Golf de Ángel Monteagudo e Breogán Abalde. Ni mucho menos pensaba que iba a estar el primero al final del rally. Ha salido todo fenomenal, todo sin ningún problema en el coche, hemos ido muy bien en todo momento y la verdad es que pues súper contentos para ser el primer prueba de Campeonato de España, pues muy muy contentos. Apertadas estiveron tamén as cousas na regularidade a 50 km por hora. Menos de 20 puntos de penalización separaron a primeiro e terceiro clasificado. Lluís Pallí, líder da clasificación xeral do campeonato, sumaba aquí unha nova vitoria por diante do Alpine de Josep María Molas e Laura Pedrosa e do Volkswagen de Francisco Martínez e Alejandro Lapeña. Na actualidade, a Suzuki Swift é a copa máis veterana en activo no Campeonato de España de Rallys de Asfalto. Saímos pola segunda xeneración nos rallies deste vehículo pequeno, pero entretido e berce de futuros grandes pilotos. Pero máis aló dos coperos, o Super 1600 e o novo R Plus, houbo un precedente. O avó dos actuais Swift xa corría en rallies hai máis de 20 anos. Non ten absolutamente nada que ver en 25 anos que ten este 26, os coches avanzaron unha barbaridade. Un coche dos modernos é moito máis noble, máis fácil de conducir, aunque nunca te montaras nel, vas rápido ao momento. Sin embargo, con este xa hai que ter un cierto conocimiento pa que non che dé sustos. A verdad que é bastante nervioso, non sei se é porque é así moi corto ou sí, o tolocante tira moito, busca moito a carretera e exige moito. Realmente pa a potencia que ten hai que ir moi atento. É un grupo A, claro, para aquel era un coche rápido, potente, un coche divertido, pequeno, ten sobre uns 125 cabalos, é un peso moi contenido, non chega a 900 kilos. En Europa realmente tampouco correron de maneira oficial. E nada, este fixemos seguindo un pouco a ficha de homologación do original, ceñímonos aí e intentamos facer unha réplica ao que corría entonces no ano 90. Campeonato de España era imposible facelo porque, bueno, ao traballar para Suzuki, pois teño que estar en todos os rallies. Entonces, mira, surgeu esto dos históricos, además un rally aquí cerca da miña casa ideal, isto non o podía deixar <laughs> pasar. Lonxe dunha agardada tranquilidade, a tarde volvería a deparar moitas sorpresas. De entrada, o duelo entre Ander Arana e mais Javier Grille pola vitoria absoluta no rally levabas de ser moi apertado e ata o derradeiro tramo. Pero desta volta a sorte non estivo co piloto vasco. Unha avaría deixábao fóra de xogo. E a Grille na primeira posición e con máis de 50 segundos de vantaxe fronte a Daniel Alonso. Diferenza que no remate superou o minuto, logo da espectacular e rápida conducción do piloto galego na recta final desta proba. Con todo, unha vitoria que por reglamento non se recoñece, dada a categoría na que compite Javier Ramos, para vehículos históricos que non cumplen coa estrita normativa de preparación. Que nos diría que ao final do día acabamos ganando nós, porque cantidad de problemas, cantidad de historias que nos fixeron aí, é que ao final despois xa demos por perdido o rally de pasar de tempos e todo, e fomos un tramo que Andar polas leiras, <laughs> así que foi casualidade isto. Así que le dixe por partida doble porque o segundo posto de Daniel Alonso era unha vitoria a efectos de Campeonato de España. Alén diso, este resultado permite ao asturiano acadar o seu segundo título consecutivo de campeón de España para vehículos anteriores a 1990. Ya está. Ya está. Campeones de España. Como te digo, buen rally, chaval. Sí, señor. Siempre este rally nos ha dado buena Siempre suerte. nos ha dado suerte, Sí, señor. 3 veces que lo hemos ganado. El primer tramo lo hice muy mal porque había humedades producto de la neblina en ciertas curvas que no se veía claramente qué curva era la que tenía lluvia y realmente pues no quise arriesgar. Claro, la gente joven se juega un poco más el tipo y llegué a meta y me di cuenta que me había metido casi medio minuto y después ya era imposible recuperarlo, pero bueno, mantuvimos un ritmo ya al nivel que estamos y al final pues hemos conseguido la victoria. Do resto, podio final e vitoria na categoría Legend para Toño Villar e Antonio Boto. Un bo resultado para un piloto que xa había tempo que non acadaba o parque pechado final con este vehículo. Xa levo tempo que non me recordaba o que era terminar un rally. E non conocía moitos tramos, máis ben nada, démoslle pouca, bueno, entrenamos pouco. Pero si, fume situando, sentíame ben, eh. Unha pena que non seguiran agora tres pasadas máis polos tramos, que entonces pues, daríamos feito mellor papel. Juan Carlos González, compañeiro do vasco Ander Arana, salvaba os papeis do equipo da Universidade Católica de Ávila con cuarto lugar na clasificación xeral. Un por diante de Genucho González, autor tamén de cronos destacados e vencedor da coñecida como Challenge Solo Escort, destinada a estos fermosos vehículos. La verdad que muy bien a lo largo del día. Al principio, en los tramos de la mañana, pues estábamos muy a gusto, nos gustaban los tramos que patinaba mucho y bueno, y al final llegamos aquí, la verdad que muy contento. Esto es una sorpresa, acabar quinto, es la primera vez en mi vida que acabo quinto, con lo demás es, y ya la Challenge también, pues muy bien. Para César Díaz foi a sexta praza, a terceira entre os vehículos pre-90. Un rally nada doado para o lugués, que comezou ben pero que rematou con problemas na panca de velocidades que lle provocaron queimaduras na man dereita. Desde los últimos tres tramos vengo conduciendo con una mano, con la otra en la palanca de marchas y tal, y bueno, todo el humo de los colectores entrando por la palanca de marchas, llegué a meta llorando, insoportable todo, pero bueno, una pena porque quería brindarle a mi equipo una cuarta o quinta posición, había sido fabuloso, toda la semana tuvimos muchísimos problemas con el coche, echamos trabajando hasta las 4, hasta las 5 de la mañana y era una manera de reconocerles su trabajo y era por eso es lo más triste de todo esto. Antón Pérez Orozco, co máis moderno Super 1600, era sétimo e Antonio Amor oitavo, callando de novo unha gran carreira como xa fixera o pasado ano con este SEAT 1430. A verdad que estou moi contento, non codaba non quedar nos 10 primeiros coa inscripción que había, que hai coches moi bons, lástima da xente pois, que foi quedando polo camiño, tamén foi un pouco a nosa suerte, non? Pero bueno, os tramos estaban bastante delicados, un rally duro, complicado porque ten moito cambio de ritmo, patinaban moitísimo, e bueno, estos son coches que pa levalos polo sitio cando patinan bastante costa traballo. Do resto, o podium da Challenge Solo Escort completábase co noveno e décimo clasificados, Jonathan Álvarez e máis Miguel Portela. Bo resultado tamén para o piloto de Meira. Esto de terminar encima aquí, esto xa é todo un logro, non? Pero non foinos ben, a verdade que o coche foi cañón, levamos 21 carreiras con el e non deu un puto problema hasta ahora. <laughs> Pero bueno, polo resto todo perfecto, foi un día genial. Pena que os tramos de pola tarde non foran pola mañá, ou dos trombos que nos retrasaron aí bastante, pero bueno, ahora está a descansar e a celebralo, porque casi merece a pena celebralo. Organizador e aquí piloto, Manel López Castrillón quedou aos pés do top 10 na clasificación xeral conxunta, a clasificación que completaron 41 equipos no apartado de velocidade. Así, entre eles atopamos o novo campeón de España da categoría pre-81 para vehículos datados antes dese ano. Toño Sainz tivo un rally difícil, pero acadou o obxectivo, rematando na xeral do rally por detrás de Gelo Sánchez, Alejandro Jardón ou Pablo Gómez, un deses pilotos en progresión e con poucas carreiras ás súas costas. Derecha 4 más, 20, 4. Más esta, 20, derecha 6, frenar mucho, quedar dentro, con cruz izquierda 1, ojo no colarse, parado, para abajo, venga, y 20 en bajada, derecha 6, menos 10, rasante por izquierda 10, ojo frenar, izquierda 5, menos bota. Non tivo a mesma sorte Pablo Pazó, quen por tempos ben puido estar entre os mellores de non romper o cable do acelerador e perder moitos minutos. Leva dous e romperon os dous. Que me quedei tirado no tramo sin acelerador, tuve que facer un apaño para salir do tramo, acelerando ca man, e perdemos moito tempo. E bueno, despois tuvemos un trompo, tuvemos ahora problemas co cambio, debe estar baixo de valvulina porque este coche é moi caprichoso e hai que conocelo. Máis de 40 os equipos que remataron en velocidade, entre os que atopamos algunha que outra curiosidade, porque vendo a carreira dende a retagarda, Álvaro Muñiz exercía de copiloto e trataba de recuperar sensacións antes de volver a disfrutar coa pilotaxe. Haber ido de copiloto todos estos rallies me ha quitado ese mal sabor de boca que tenía y ese año difícil que hemos pasado por lo que pasó el año pasado. Y ahora sí que ya puedo decir que tengo ganas, ya a Llanes me fui con Dani a correr la Swift muy animado y ahora ya después de este rally en casa mucho más animado. O sea que espero que, bueno, igual en Alicante, igual en Madrid, pero algo habrá que hacer este año para salir con ritmo el año que viene, ¿no? Algo habrá que hacer. Y esa diferencia que han tenido con el Ford Sierra Cosworth, 1 hora 2 minutos 37, aquí están, ahora aparecieron los... Moito público, bo tempo e espectáculo. O Rally Rías Altas histórico volveu poñer un broche no certame nacional de rallies. Galicia proclamou a algúns dos novos campións de España, así que xa é para moitos a terra da boa sorte. A vindeira edición deste rally comeza xa a súa andaina.